Pontevedra volve a acoller a Semana Galega de Filosofía. A 37ª edición recuperará a temática que xa se anunciara o pasado ano e que tivo que ser suspendida pola pandemia. Mantense o mismo tema para esa semana de filosofía e civilización digital. Retomámolo sabendo e constatando que está de plena actualidade. É dicir, todo o referente ao mundo digital pois tomou moito pulo, moito auxe, é dicir, todo referente ao teletraballo, ás comunicacións a distancia e todo o que conleva pois está de plena actualidade. Aínda que nesta ocasión se recortou o programa, algúns dos convidados se manteñen. Iso si, a organización tratou de dar prioridade aos relatores galegos. O alcalde mostraba así hoxe a súa satisfacción con que Pontevedra volva a acoller este evento. Para nós, a Semana Galega de Filosofía, é un evento importante que posiciona a cidade de Pontevedra como líder do pensamento, polo menos durante unha semana. Quero agradecer o traballo inmenso de todos os anteriores presidentes e dos actuales membros da directiva e presidente, porque sabemos que fan un esforzo importante. A Semana Galega de Filosofía levarase a cabo do 5 ao 9 de abril e con motivo da pandemia o evento combinará a modalidade en liña coa presencial. O resto da programación será anunciada este venres.